porque a maioría das casas que están cerradas durante a época do entroido volve a xente a elas. O documental O Moredo continúa o seu periplo pola xeografía española na súa fase de festivais. Despois da gran experiencia do equipo desta curta no Festival de Teruel, esta fin de semana toca presentalo en Zamora. O documental, que fala sobre todo a través de imaxes puras e testemunhos da resistencia do entroido de Ribeirao, compite na selección oficial do Etno Videográfica. Trátase do Festival Internacional de Cinema do Museo Etnográfico de Castela e León, no que participan 23 documentais etnográficos dende unha óptica de compromiso ético e social dende diversidade de contextos culturais ao longo de todo o mundo. Así foi considerada esta peza dirixida polo chantadino David Vázquez e que xa acumula 2 premios en numerosas seleccións en festivais, tamén alén do océano. No Etno Videográfica, o Moredo competirá entre documentais chegados de todos os continentes e algún dos seus representantes tentará participar na programación paralela, na que se emite como convidado o Gurumbé, documental sobre as orixes africanas do flamenco aclamado con numerosos premios, que fora proxectado a carón do Moredo no certame oscense de Espiello. Pa tratarme como me has tratado, antes de quererme me hubiera dejado. Pa tratarme